Bueno, primeiro, decir que espero eu isto. Pois espero que teña continuidade. A maioría dos nacionalistas están sin partido e sin sitio donde xuntarse, debatir e crear. Un partido é a inteligencia colectiva. As mareas non pretenden serlo. Son un magnífico lugar de traballo, eu traballo nunha plataforma local, e acudín a todas as convocatorias, a todas aquelas que falaban da unidade, e aquí fago unha primeira petición, que se fale de unidade e que se correspondan os feitos con eso. Porque, como dixo o meu fillo, o Carlos Neirabón, nunha derradeira asamblea do chamado Encontro pola Marea, o esquema partidario galego non vale para nada. E hai que reconstituirlo. E aquí digo que a Casa Común é o país. Creo que un dos grandes fallos do nacionalismo foi pretender que eso era un proxecto único para o país. Un partido ou organización política única para o país. Isto debe seguir, debemos encontrarnos. E toda acción política ten efectos. Nada sucede gratuitamente. E o que estamos facendo aquí é provocando efectos. E eu asumo o paradoxo de que En Marea nos chame o día 15 para reclamar de En Marea que se abra a participación. Hai que ir, hai que estar en todos os sitios. Estou participando en Marea con voz e sin voto a través da plataforma local. Estou participando en Mareas en Común. Odio os métodos, as novas metodoloxías de control, as odio e as vexo, pero son un sitio de traballo, un magnífico sitio de traballo. Eu son xa casi dos máis vellos en cada encontro, dos máis vellos, a veces, a maior parte clase, dos máis vellos. A xente moza debe revisar todo, debe cuestionar todo. Os vellos non podemos facer eso, que temos cousas a favor e en contra. Non se pode cuestionar a Castelao, a historia hai que cuestionar a toda, pero hai que aproveitala, non negala. E o nacionalismo fixo cousas que non se inventaron agora, doblamos o ferro, creamos sindicatos, ocupamos vivendas para que se iran aos necesitados. Isto non se inventou agora, me queixo deso. Se pode revisar todo, se cuestiona todo, pero, sobre todo, esta petición, respeto, generosidade, e non negar todo o que é positivo, aproveitarlo, conducirlo, e chamar a todos e a todas a participar onde hai encontros plurales que son as plataformas locais, e onde non as hai a crearlas.